Callo estivo nun instituto aquí ao lado, o Instituto Santa Irene, e durante o acto Callo decía unha cousa que nos recordaba a todos unha realidade perpetua, que era que cando nos marcháramos do acto, cando finalizara ese acto político, que recordáramos que unha cidade de 13.000 persoas, equivalente a unha vila de 13.000 persoas, pois esa vila quedaría completamente parada. Éramos datos certos dos incrementos de desemprego mensual que vivíamos no noso país. José Callo visitas unha cidade que precisamente non ten 13.000 persoas paradas, ten 30.000 nunha cidade donde fai poucos anos se aportaba o 33% do Produto Interior Bruto de toda Galicia, aquí mesmo, un tercio do Produto Interior Bruto da nosa terra se facía nesta cidade, e donde alcanzamos unha cifra de desemprego que nunca a vivíramos nesta cidade, nin nos anos duros da reconversión naval. Moitos de vos, vellos loitadores do sector, sabedes como foron aqueles anos duros. Nunca nesta cidade se tiveron esas cifras de desemprego. Por lo tanto, os homes e mulleres de Esquerda Unida queríamos empezar esta precampaña, esta cousa que lle chaman precampaña, pero creo que nunca termina, nunca houve precampaña, porque vivimos en campaña e precampaña eterna. Eu máis, eu pensei que despois das municipais podría ter unhas vacacións, pero resulta que despois de unhas municipais adiantan unhas, que previsiblemente teremos dentro de pouco tamén unhas autonómicas, pero obviamente tamén é un momento, o momento electoral é un momento que a xente máis reflexiva, ou polo menos é máis receptiva a participación, a comprender os programas. E queríamos facer o inicio, o lanzamento das propostas programáticas e políticas de Esquerda Unida nesta cidade, non? Porque esta cidade é un epicentro dos moitos epicentros dunha realidade que está consumindo non só a unha xeración inteira de rapaces. Este instituto, seguramente moitos dos rapaces e rapazas que saian dentro de pouco daqui, co seu título vanse a topar non a situación de precariedade que atopou a miña xeración, sino unha situación de completamente imposibilidade de acceder ao mercado laboral. Vigo un epicentro dunha realidade que non sabíamos desde fai moitos anos que pasaba, pero que mentras o proceso de acumulación capitalista permitía dar unhas pequenas migajas aos traballadores, pois parecía que non había ningún problema. No ano 2009 parecía que non había ningún problema. A xente seguía comprando pisos, a xente seguía comprando coches de gama media alta, os traballadores seguían pensando que non facían falla sindicatos, que non facían falla organizacións sindicais, en esa cidade non pasaba nada. Hoxe en día, sí pasaba. Curiosamente, eu decía nas municipais que parece que non pasaba nada, que o importante de unhas eleccións municipais era por onde carallo iban a estar o AVE, ou onde íbamos a poñer unha loseta, un ladrillo ou un banco, e decíamos que esperábamos que nese proceso electoral os partidos políticos afrontaran realidades políticas e afrontaran realidades sociais. Lamentablemente, hoxe, a poucos días de empezar a campaña electoral, dous grandes partidos van tentar meter en campaña outra vez a unha cousa que se chama ETA. Eu non creo que ETA este, ou non sospeito que ETA este infiltrada polo goberno ou polos servicios de inteligencia, pero creo que xa abonda de que cando lle interesa aos partidos políticos mayoritarios aparece ETA outra vez no proceso electoral. Que lle pregunten os 30.000 parados desta cidade, os 60.000 parados desta comarca, se o seu principal problema é ETA, se o seu principal problema é a paz en Euskadi, e sobre todo se ten dereito a encher nos periódicos tantas e tantas líneas ISO e non unha empresa como Citroën que con 1.400 millóns de beneficio está xogando cos traballadores como se foran peóns, ou cunha empresa como algunha destes sector naval que está cerrando o ano pasado con beneficios e os meses anuncia que ten un buraco de 60 millóns de euros. Que estamos ocultando e a quen estamos ocultando nesta realidade? Por lo tanto, por lo que estamos vendo, buscará que neste proceso electoral a xente sexa indiferente. Indiferente non no sentido de que non pense ou non participe, senón que lle dé todo igual. Que diga, efectivamente, que todos os partidos son iguais, é un discurso que o bipartidismo lle funciona, que esa indiferencia sexa para eles pois unha especie de calmada, dicendo a xente que, bueno, que a crise é unha especie de gripe, hai que pasala, hai que esperar, hai que estar esperando, isto como un juanete, que durante os 10 días, pero despois podemos andar, e que a xente siga esperando que isto solucione, que isto mellore, e que de repente aparecen outra vez os miles de empregos do sector
os miles de empregos do sector da construción, e, mentras tanto, hai que apretarse o cinturón e vivir nesta realidade. Por iso, Esquerda Unida, queríamos facer en vivo, nunha actividade de Federación Obreira, ese apelo a que a xente non sexa indiferente, a que a xente non se crea que hai que esperar a que se solucione a crisis, que isto é unha cousa dos mercados, que se incluso damos recetas aos mercados, como vemos se decía Callo na rolda de prensa que tivemos pola tarde, canto máis alimentos mercados a situación vai ir a mellor, e por eso vos decimos abertamente que non se sales indiferentes. Non apelamos ao voto, primeiro legalmente non se pode, pero temos un problema económico, non estamos para pagar, pero non apelamos ao voto, pero sí apelamos á participación. Apelamos á participación por unha cousa tan sincera. Este país tivo unha derrota na transición. Aquí estades moitos, que eu vos recoñezo pola vosa tradición política e pola vosa militancia, que supechedes dar unha volta de tornillo a unha transición que se plantexaba como moi flácida, que pusedes enriba da mesa reivindicacións sindicais, reivindicacións sociais que hoxe en día están recollidas na Constitución, como, por exemplo, os dereitos subjetivos. Vos, moitos de vos sabedes como se participaba políticamente, activamente nesta cidade, no movimento veciñal, no movimento sindical. Pouco a pouco foi desaparecendo esa participación e apareceron os políticos profesionais que somos culpables, os que din agora que non participedes en política, que a política é unha cousa para técnicos, para abogados, para xente que ten unha preparación, e que como moito cada 4 anos exercades o dereito ao voto. Nós non vamos a decir que exercades o dereito ao voto, nós vamos a decir que participedes activamente, non só no proceso político que é a conformación dos programas electorais da Esquerda Unida, ou os programas electorais de outras forzas. Esquerda Unida dimos un brinde á sociedade este ano para que todos puderan participar na elección, na programación electoral de Esquerda Unida, que foi a convocatoria social, pero tamén vamos a pedirvos que participedes activamente na concreción dunha alternativa social o que está pasando na nosa cidade e no noso entorno. Por iso decimos que neste momento é imprescindible, cando vamos a afrontar un proceso electoral, que a xente se altofalante das realidades que vamos a poñer en riba da mesa. Non ser indiferente no sentido de que non podemos pensar que aquí a crisis non ten culpables, que a crisis é unha relación natural, de que a economía capitalista pois ten momentos cíclicos que funcionan, momentos nos que non, sobre todo nunha cidade donde siga habendo grandes acumulacións de capital en mans de moitos empresarios, donde os empresarios agrupados en torno ao círculo financiero, estes que vemos moitas veces moi reinados, siguen tendo os mesmos ou parecidos niveis de ingreso de plusvalía durante estes anos. Os que estamos pagando a crise nesta cidade somos os traballadores, non a están pagando ni Nova Caixa Galicia, que é capaz de darle, curiosamente, 23 millóns de euros a 3 individuos. O se mesmo Gallo pedía públicamente que se lle juzgara, non que devolvera o diñeiro, senón que foran juzgados por roubo de patrimonio, por roubo real que se fixo nos temas financieros, e por iso, os homens e mulleres que encabezamos esta candidatura imos pedirvos que se sabes parte activa desa indignación. A indignación está moi ben nas rúas, a indignación está moi ben incluso nas urnas, pero a indignación é unha realidade social que hai que levar aos centros de traballo, que hai que levar aos centros educativos, que hai que levar aos barrios, que hai que levar ao movimento veciñal, ao movimento ecologista. É unha realidade que temos que exercer entre todos e recuperar ese espírito de participación social que este país foi capaz de dar nos anos 70 e nos anos 80. Os que me coñecedes sabes que eu teño unha debilidade por Gramsci, que foi a única persona que lle tivo medo Mussolini, ese fantoche fascista que non lle tiña medo a nada, e precisamente Gramsci facía nos momentos máis duros do fascismo italiano, ese fascismo que decía que había que impedir que ese cerebro funcionara. Él decía precisamente sobre este tema de indiferencia, como iso quería rematar, que a indiferencia opera con fuerza na historia. Opera pasivamente, pero opera. É inevitable, é o que non se pode contar, é o que altera os programas, é o que trastorna os plans mellor elaborados, é a materia bruta que rebelase contra a inteligencia e estrangula. E el remataba, quizáis un pouco duro, pero deberíamos ter en conta o que significa os en día ser indiferentes, que el decía que eu vivo, son partisanos, por iso odio os que non toman partido aos indiferentes. Por lo tanto, pídovos a todos que non se sabe, que sexamos todos un pouco partisanos, pero sobre todo nada indiferentes entre o que está pasando. Posiblemente moitos de vos non sufrides problemas laborais ou problemas sociais como estamos sufrindo o resto de traballadores que estamos regulados ou traballadores que estamos fora do mercado laboral, pero sí que vos digo que sexades, cando menos non indiferentes
que participedes activamente, que confrontedes as propostas políticas que fan os partidos e, sobre todo, que votedes, que participedes electoralmente e que participedes tomando partido, porque creo que é unha parte importante do noso deber cidadán de sacar a política profesional, de sacar esta política de élites do contorno das nosas institucións. Por lo tanto, dende aquí vamos a facer unha campaña, eu creo, que orientada no discurso, no debate, nos recursos sabedes que non os hai, pero curiosamente a prensa sorprendíase nas municipais por resultado electoral que tiñamos aquí en Vigo, pois os recursos que utilizáramos. Os recursos moitas veces tamén son imaginación, nos imos a facer unha campaña de imaginación, pero tamén unha campaña de explicación. E, por lo tanto, animarvos a participar, a escoitar as propostas de Esquerda Unida. Ahora Callo vai a adiantar moitas das que estivemos adiantando estes meses, e, sobre todo, recordarvos que se somos pouco indiferentes, se somos xente activa, e se, sobre todo, se somos xente indignada, posiblemente o próximo presidente do goberno non sexa nin Zapatero, nin Rajoy, nin Rubalcaba. Se non somos ninguén indiferente, seguramente o próximo presidente do